A Asamblea Local da Cruz Vermella de Boiro e a Clínica Dental Rebeca Ozores asinaron un convenio de colaboración que ten como principal obxectivo mellorar a saúde bucodental dos nenos daquelas familias máis desfavorecidas que reciben axuda da entidade. Dar las gracias a la Clínica Rebeca Ozores por su participación y colaboración en la promoción de la salud bucodental dirigida a niños y niñas de los programas de Cruz Roja en Boiro. A través do acordo cunha duración inicial dun ano, a clínica proporcionará servicios variados entre os que se atopan o selado de moas ou tamén reconstrucións. Dende a Clínica Dental temos o compromiso coa sociedade, polo cal ofrecemos servicios odontolóxicos a aquelas familias que pola súa situación socioeconómica non poden acceder a unha odontoloxía de calidade. Ese compromiso activo temos con nenos e nenas que son o grupo máis desfavorecido da poboación en prevención e tratamento das enfermedades bucodentais. A nosa intención é empezar canto antes con este proxecto, o cal teño que agradecer á Cruz Vermella e tamén agradecer a todo o meu equipo que vai a participar activamente en que isto sea posible.